Alcalde de Pontevedra. Último pleno de Jacobo Moreira en Pontevedra. O que ata o momento fora voceiro do PP na Boa Vila presentou nesta xornada a súa renuncia tras 11 anos como concelleiro na capital de provincia. Moreira quixo agradecer o cariño e respeto recibido durante todo este tempo e incluso lle dou as grazas ao alcalde, co que dixo lles unía o amor pola cidade. Agradecemento tamén ao alcalde de Pontevedra que, bueno, desde visións e puntos de vista diferentes, en debates en certos momentos creo que acalorados, sempre creo que lle guiou un obxectivo común comigo e con todo o grupo municipal, que era, creo que, o que nos une a todos aquí, non? Que buscar sempre as mellores decisións para os nosos veciños de Pontevedra. Unhas veces coincidimos, outras veces non coincidimos no diagnóstico ou na proposta, pero creo que, aínda que as nosas posicións non coincidiran, sí que estaban unidas por un desexo común que foi sempre buscar o mellor e o benestar e a prosperidade para os nosos veciños. Moreira tamén quixo agradecer a confianza que atopou no seu partido e nos seus compañeiros en Pontevedra. En esta intervención de despedida tamén pediu desculpas polos seus desacertos. A todos tamén quero pedir, obviamente, disculpas se en algún momento coas miñas accións ou coas miñas verbas puiden facer que alguén se sintira ofendido e, por tanto, por eses desacertos que, sen dúbida, pois tuven, pido as máis miñas sinceras disculpas. Nunca estuvo no meu ánimo, nin vai comigo, nin co meu talante, facer mal a ninguén. Moreira dixo que non era quen para dar consellos, pero apelou o sentidiño pro resto do mandato na cidade de Pontevedra. Eu non son quen de dar consellos, eu cada día que pasaba na miña labora como concelleiro sempre me daba conta do pouco que sabía e do que aprendía cada día, non? E do moito que me queda por aprender todavía, pero non é un consello, pero sí unha petición e un desexo, parafraseando o presidente Albor, o único que lles pido que teñan no futuro sentidiño nas decisións que se adopten en Pontevedra. Por lo tanto, moitísimas gracias por estes inesquecibles 11 anos e remato cun viva Pontevedra. Moitas gracias. O alcalde, pola súa banda, quixo enviarlle sorte nesta nova andaina e despedirse tamén do seu principal líder na oposición. E logo, por último, desexarlle, porque ademais eu non creo que te vas a retirar da política, outra cousa da política municipal, desexarlle os éxitos maiores posibles no teu traballo, que non te esquezas, obviamente, da túa cidade e que traballes para facela, pois, cada vez máis grande, non? E da que nos sintamos todos moi orgullosos, non? Por lo tanto, en fin, parabéns polo traballo, noraboa e moita sorte no futuro. Moreira despediuse hoxe de todos os membros da corporación e dixo que dende o Parlamento de Galicia continuará apostando e defendendo os intereses de Pontevedra. Gracias.